presidente. Bueno, estamos a pre, señora Len. Usted dice que non lle fixen as preguntas que estaban escritas. Usted tampouco me contestou as preguntas que estaban escritas. Lógicamente, se me pregunta outras que... No, pensei que traería cando menos preparadas as que teño escritas. Mire, sí, son dificultades comuns, un pouco máis agravadas, porque o comercio ten condicións de compra e venda que non son as que teñen os quioscos de venda de prensa, os vendedores de prensa. Acabamos de falar de que teñen un único distribuidor, de que agora ni siquiera poden recibir os periódicos directamente das editoriais. É dicir, estamos falando dun claro caso de abuso de poder, que ademais, bueno, sinto decirlle que contaba con que vostede seguira a liña da súa predecesora, vendo que claramente isto é real, de que existe e de que hai que intentar legislalo. Vexo que vostede non ve o problema e iso sí é un problema, porque, vamos, non coñecer a situación de un sector que está literalmente desaparecendo, porque fala vostede de librerías e quioscos. Eu non lle falo de librerías. Eu falolle de quioscos, que tamén as librerías teñen a súa problemática e poderíamos falalo. Falolle de algúns que na cidade de Pontevedra quedan 3. 3. É dicir, están desaparecendo. E isto repercute non só na desaparición de negocios que non lle vou a decir a vostede o importante que son para a vida e para a sociabilidade e a seguridade nas cidades, todo tipo de comercios, incluído estes, pero senón que, ademais, é eso. As propias quioscos din que as persoas que compran principalmente a prensa son maiores de 50 anos, porque son persoas que non teñen acceso ás redes sociais, non teñen acceso a internet, non teñen acceso a información se non é con papel. E eu digo porque teño unha casa que todos os días vai mercar o periódico, porque ademais esa xente considera imprescindible estar informado. A desaparición dos quioscos vai facer que moitísimas desas persoas non poidan ter a unha dos maiores dereitos que temos, que é a información. Entón, dende o punto de vista comercial, é fundamental que non desaparezan os quioscos de venda de prensa, os negocios de venda de prensa, pero, ademais, é un dereito da ciudadanía que as administracións teñen que traballar para que teñan. E, dende ese punto de vista, a Xunta pode facer algo. A Dirección Xeral de Comercio pode intentar mediar, pode intentar chegar a un acordo, pode intentar facer ese informe que pedíamos e que non me dixo se se chegara a solicitar ou non, ou se se fixo esa mediación. E mire, eu non iba a falarlle do plan da Dirección Xeral de Comercio, viña moi centrada na miña intervención, pero xa que vostede falou do plan estratégico do comercio, xa falaremos de como vai a poñelo en marcha, porque cun orzamento que baixa en 50.268 euros, orzamento directo para o comercio da Dirección Xeral, partida a partida, e iso hai que facer un Excel, nada máis, e eu fixe, non? É moi difícil convencer de que un plan estratégico con 70, perdone, que son, teño moi mala memoria, 74 medidas se poida levar a cabo. Pero, bueno, insisto en que será pregunta de outra comisión. Fala vostede do libre mercado. O libre mercado non pode ser compatible co abuso, os abusos de poder. E aí era onde incidía, e ademais nunha intervención moi correcta a súa predecesora. E eu pensei que vostede iba a seguir por esa vía. E aí é onde ten que incidir a Comisión Galega da Competencia. Ese é o traballo que ten que facer a Comisión Galega da Competencia. Porque, mire, hai unha cousa que é difícil de entender. Eu xa teño falado aquí da man ancha que ten o goberno galego coas grandes cadeas e cos grandes supermercados. Non é entendible que un quiosqueiro,
ou unha quiosqueira, se lle faga pagar por adiantado, se lle tarde meses en devolver os exemplares que non venderon e que a unha grande superficie só pague polos que realmente venda. Entonces, que quere que lle diga, señora Alén? Claramente estamos ante competencia desleal. Ten que rematar, señora Ante González. competencia desleal. E aí os vendedores de prensa agardan que a Xunta os apoie e fagan algo, e o Benega tamén, e é o que lle pedimos, señora Alén. Moitas grazas, nada máis.